Hola, hola. Hoxe ando por aquí lendo e escribindo e apeteceu-me contarvos unha cousa que me pasa, que me flipa, pero moitísimo. Bueno, conto vos dúas. Unha que me sorprende é que eu cando escribo, a veces escribo cousas que eu sempre teño libretas, non? Eh, de feito, onte ainda agasallaron unha, por certo, das máis fermosas que teño, sino a máis. E... Entón, eu, pois, a veces escribo dicindo, ah, oxe, vou escribir algo porque eu xa sinto. O, o da miña escrita é como a xente que ten migrañas. Antes de que lle doe a cabeza xa sabe que lle vai a doer. Pois a mí pasa un pouco igual. A mí, cando me vai a vir a inspiración, eu xa teño un talumbre antes que dijo, Oxe, oxe vai me vir. Ai, non sei a que hora, nin pa que, pero oxe, ajo ah, está baixando por aquí. E ben, non? Pero outras veces, pois, vem así de repente, entón eu escribo e queda aí. E logo, pásame como me acabo de pasar agora, pois que coño a libreta, porque vou a continuar un relato que, que estou escribindo, e veixo un, un, uns apuntes que non teñen que ver co relato. Digo, isto estaba mala E poño mal e digo, hostia, Esto isto? Que non escribeu, evidentemente escribí no eu. Pero tuve no que ler varias veces para recordar cando e onde eu escribín. O xe, sea, que é fantástico porque eu me leo a mi mesma como se fora outra autora distinta. E iso, pues, está guai. Pero que máis me filpa de todo... É claro, recordei que eu ese, ese texto escribina, o sea, escribino subida a un monte. E, e tiña Bueno, tiño o móvil, pero non me, non me iba a poñer a buscar nada no dicionario ni nada. Eu sei que me pasou unha cousa que me pasa moitas veces. Que escribo, escribo así un pouco automáticamente, ¿no? que me ven rapidamente á cabeza, e veñenme palabras A veces son palabras que non coñezo, que non lle sei o significado. E outras veces son palabras que sí, que as coñezo, pero non teño claro o significado que teñe se encaixa nesa en frase, exactamente. Hostia. É que cando as busco no dicionario son perfectísimas para ese para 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 ese sitio para decir exactamente o que eu quería decir é que este ajo que me flipa sobre maneira eu non sei se hai a gen, moi culto eh? se hai a dentro de min desde o ojo é culto e sabe moitas palabras ou eu teño unha sabiduría na meña parte inconsciente así moi grande ou, ou eu fu literato noutra época, noutra vida, eu non o sei, eh? pero a mí esto me flipa sobremanera. E a miña historia non era só contar, polo que tamén é que me interesa moito saber se a gen máis lle pasa estas cousas. Por favor, contáime, contáime, peña, que vai a ben, que boa falta fai.